O rollo das... Pero non nos chame que No, pero si estaban plantados. Bueno, pues aquí ademais doble delito, porque nesta zona en concreto hai uns anos inauguramos concentración parcelaria. Cando falamos de concentración parcelaria faise con cartos públicos que pagamos todos e todas. En este caso hai dúas campañas. Aquí nós mesmo, a nosa explotación sementaba millo forraxeiro para o noso gando, e esta e algunhas parcelas máis que no noso caso a nosa explotación nos veñen quitando para producir alimentos para o noso gando. Ademais, xa digo, non son nin siquiera gandeiras, nin gandeiros, nin xubilados daqui da zona, son meros especuladores que nada teñen que ver co agro. E no caso da nosa explotación, que día a día vemos como nos están quitando. Nestes momentos temos 4 hectáreas de terra agraria útil que temos ahora mesmo plantadas e que nos quitaron sin máis. Terras que levábamos arrendadas e que nin siquiera os propietarios que nos tiñan arrendadas as plantan eles, senón que alguén especulando co terreno lles ofrece máis cartos pola súa renda justamente para este tipo de plantacións, porque se ve amparada por a propia administración e porque ademais ten recursos económicos para podela facer. Pasádemos neste exemplo, por exemplo, non deixaron non sei cuantos metros, non? Bueno, pois, supoño que alguén lles asesorou dicindo isto, aínda que sea actualmente ilegal, no futuro moi próximo, cando se aprueba a lei de montes ou outras cousas, ou outras leis que están preparando, con guardar unha distancia a lindeiros, isto vai ser legalizable. E onte, de feito, o debate precisamente que plantexamos a lei de montes é que baixo ningún concepto se pode admitir que empezaran facendo unha lei do suelo de Galicia, que a fixo o PP, por certo, é dicir, que non a fixeron outros, non? Fai uns cuantos anos, nesa lei do suelo de Galicia se establecía claramente que había que ter o espacio ordenado, é dicir, que había espacio para o monte, que había espacio para as especies forestais, que había espacio para a agricultura, que había espacio para os núcleos rurais, que había espacio para todo eso, e logo agora resulta que con sucesivas leis porque se está amasando ou preparando moito diñeiro, pero moito diñeiro, tanto da Administración Europea, que pagamos tamén todos nós, como da propia Administración Autonómica. Estáse preparando moitísimo diñeiro para que todo isto sea legal e para que todo isto sea para aproveitar as industrias de enerxía. Si vos fixades, ademais, é moi curioso, porque todo este tipo de plantacións novas, así dos enteradillos, os que van tendo lazos de enterarse directamente ca administración, plantan xa para ter estas especies que son de tipo enerxético. Estes eucaliptos seguramente non son ni siquiera para a produción de pasta. Son xa directamente para a produción de enerxía. Para iso que lle chaman a biomasa ou a agromasa, porque de bio ten bastante pouco. Entón, o curioso, bueno, o que é xa de absoluto, vamos, de que non sabes como se lle pode ocurrir é que, con tal de que esta terra fora calificada como terra abandonada, porque pasaron 2-3 anos sin ter un cultivo, califican a primeiro de terra abandonada e a continuación pode forestarse co que queiran. Eso é o que están preparando ca lei de montes. E ca lei de mobilidade de terras acaban xa tamén de abrir o camiño para que todo isto incluso sea aproveitado polas empresas. Na lei de montes permítese que se fagan estes cambios? Na lei de montes permítese que quérese permitir que se fagan estes cambios con tal de que a administración lle deixan. E por eso neste momento nos dicimos que lle están deixando que este tipo de plantacións se consoliden, que non están levantando as, incluso ca lei actual vixente, prohibíndose expresamente que isto se faga así, porque dentro de 2-3 anos isto é legal. Por iso están deixando e por iso están pasando ampliamente das máis de 200 denuncias que teñen alá que directamente lle presentamos a xente, aos afiliados e afiliados do Sindicato Galego.
porque iso é o que queren, consolidar esta situación. Canto considera que ten que pasar? Quero dicir... Non hai unha consideración do tempo. Na lei o que están preparando é precisamente que o feito de considerar que hai unha terra que está abandonada e hai unha terra que, ainda que pasa polo Banco de Terras, claro, no Banco de Terras, que non sei se o sabedes, pero que acaban precisamente tamén ca Lei de Mobilidade de Terras, que o iba a decir antes, facilitar que o Banco de Terras non só accedan a él as persoas que teñen explotación ou que temos explotación. Por lo tanto, se ao Banco de Terras tamén poden acceder a empresas, unha terra que califican de abandonada pasa polo Banco de Terras. Se non acolle aí unha empresa para explotar, para este tipo de cultivos ou os que queiran a nivel forestal, pode acoller outra persona ou pode explotar o mesmo dono e desa terra convertila en terra forestal. Entonces, é que a atacada é genial, é dicir, a estrategia é genial, teñena moi ben pensada, non? Entón, claro, é que nós estamos fartos e fartas de denunciar esta situación pola vía administrativa, pola vía que corresponde según a lei, pero estamos tan fartos que dicimos, bueno, pois unha de dúas, ou nos poñemos directamente a arrancar por toda Galicia todo isto para que haxa un problema de tipo social, ou se non, a ver que si polo menos denunciando públicamente esta situación, a ver se cando menos se lle pon a cara colorada, porque xa non é que os donos desta finca estén incumplindo a lei, é que a administración mesma está incumplindo a lei. A propia administración a está incumplindo. Entonces, claro, é que isto xa é, vamos, de unha impotencia total e de querer convertirnos absolutamente todo, bueno, pois no que vedes aquí. É dicir, en vez de termos terras pois para cultivar nabos, para cultivar erva, para cultivar millo, para cultivar a comida, para cultivar adugando, etc., bueno, pois o que teremos é que comer eucaliptos, supoñemos, non? Porque non sei o que pensan que vamos a poder producir, non? Con esta situación que están consolidando, pero xa digo, hoxe na terra xa. Pero fai 2 días estábamos na montaña de Lugo, e fai 4 días estábamos en Ordes, e o outro estábamos en Cambre. Mira, que é unha situación xeral a comer a ciudadanía galega. Estes señores da Xunta de Galicia, permitindo todo isto. Isto é a comida que hoxe queremos saber se van comer eles nos seus platos. O día de hoxe, e mañán e pasado. Isto é o que nos queren condenar a nós que comamos. É a comida do futuro.